Para min, como vos digo, unha honra grande dar o arranque en nome de Galiza Cultura, a Federación de Asociacións Culturais Galegas, a un ano especialmente importante polas efemérides que lembraremos e porque contamos concluir en Pontevedra e en Galiza toda no mes de decembro deste ano recordándomos o 80 aniversario da fundación do Partido Galeguista, que non foi un ponto que foi simultaneamente un ponto de chegada e un ponto de partida na nosa historia contemporánea. Detrás del, e desde 1916 polo menos, estaban concentradas todas as ansias de conciencia sobre a nosa nación e máis de autoorganización dos que, como Antón, Ramón, Vilar Ponte, Castelao e outros moitos cada vez máis compañeiros e compañeiras naquela loita, chegan a constituir ese núcleo poderoso e forte da nosa cultura e da nosa política nacional, declinadas sempre na Galiza, desde a Galiza para a Galiza e a partir de aí para todo o mundo. Reparade, eu non vou consumir nen medio minuto en dicer simplesmente que as nosas autoridades gobernamentais, a Xunta de Galiza, outras institucións tamén oficiais ou paraoficiais, non están á altura en absoluto. Úrxelles, a respeito de Castelao, a respeito da nosa propia historia, úrxelles un programa de descolonización, un programa intensivo, hoxe que todo se fai con cursos e con máster e con comisións ao efeito, pois un programa intensivo de desaprenderen toda a alienación inoculada neles como galegos servís e en troca de se instalaren ao servizo da nación na cal e da cal viven. Pois ben, dito isto, eu quixera levar ao ánimo de todas e todos vós a necesidade que temos de mergullármonos na obra artística, na obra literaria, na obra de pensamento, na obra cultural en xeral de un prohome como Castelao. E quería levarvos a este convencemento porque nós temos, e non nos damos aínda ben conta disto, unha enorme fortuna histórica. A fortuna de que personalidades absolutamente fundadoras de nós, da nosa historia contemporánea, como Rosalía de Castro ou como no século XX Castelao, aliaron íntimamente un talento creativo, unha potencia artística extraordinaria cunha dose enorme e irrenunciável de patriotismo galego. Esta conxunción de planetas tan afortunada non é doado que se produza, porque o mundo da arte tamén, o mundo da literatura, o mundo da cultura en xeral, tamén ten moitas, digamos, tentacións para procurar só o vieiro do individualismo e para fuxir da comunión da artista ou do artista coa súa propia comunidade, coa súa propia sociedade, coa súa propia nación. De modo e maneira que Castelao, cando comeza na segunda década do século XX, cando cai na conta, como antes Risco, como á mesma altura tamén Otero Pedrallo, de todo o que tiñan por descubrir, de toda a fascinación encerrada no propio país, aí vai compor unha obra onde modernísimamente, revolucionariamente, a vanguarda artística, o novo conceito da épica vanse dar a mau en obras tan atractivas aínda hoxe como Cousas, como Os dous de sempre, como 50 homes de 50 reais, como a obra magna escrita e publicada xa no exilio, como sempre en Galiza, como todos os seus álbumes a partir de Nós, publicado en 1931 como credenciais de Galiza no advenimento do regime novo da Segunda República, mas con estampas compostas xa
editadas e repartidas por toda a nación galega entre os anos 16 e 18. E este espírito de enorme calidade na súa arte, na súa literatura, é fundamental que o coñezamos hoxe, porque temos que combater unha versión interesada e perversa que o quere converter nunha medianía ou nunha especie de estrela de moi escaso fulgor en calquer campo. Nen sería pensador ou ideólogo, serían outros, nen sería político, porque el mesmo se declarou a política non como unha profesión, senón como unha vocación, nen sería tampouco artista a tempo completo, nen sería tampouco literato máis que como hobby. Temos que combater esta versión absolutamente xibarizada, absolutamente reducida da súa obra, da súa personalidade. Por iso eu convídovos a lerdes, a relerdes, a contemplardes en toda a súa profundidade e riqueza unha obra que nos está interpelando a nós hoxe en todas as súas mensaxes. Non hai un dos relatos, unha das estampas, un dos deseños ou unha das mostras magníficas da súa obra Sempre en Galiza de Castelao que non nos fale a nós hoxe de maneira directa. E con el, e coas súas propias palabras de autodefinición, quero rematar estas miñas esquemáticas que vos dan a benvida a esta organización Galiza Cultura, nova no nome, mais bella na aspiración e desde logo moi iludida na necesidade de forma unitiva e unitaria de recoñecermonos nós fora do lugar onde teñamos nado nunha mesma cultura nacional. Di Castelao: que digo eu no meu libro? Digo e demostro que Galiza ten unha lingua propia. Digo e demostro que Galiza ten un territorio propio, delimitado por fronteiras naturais. Digo e demostro que Galiza ten unha morfoloxía social e económica de tan rara orixinalidade que non hai ecuación posível entre as súas preocupacións e as do mundo capitalista, e que o seu antigo dereito consuetudinario segue practicándose e respeitándose como bon, pero a esguello da xustiza oficial, de modo que Galiza vive á marxe da vida xurídica de España. Digo e demostro que Galiza ten unha cultura propia, tan insular como foi a súa terra nos tempos xeolóxicos. Digo e demostro que Galiza obedece a fondos primitivos insubornáveis e intransferíveis, como Bretaña con Franza e Escocia en Inglaterra, e cuxo carácter peculiar e ancestral advírtese e traslócese na tolerancia, na crítica, no humor, no trasacordo, na saudade, palabra que non ten equivalente nos demais idiomas. Digo e demostro, en fin, que Galiza conserva íntegramente todos os atributos dunha verdadeira e auténtica nacionalidade, iniciada nos albores da historia e mantida a través de moitos séculos adversos. Eso digo, eso demostro. E agora, continúa Castelao, pregúntome a min mesmo: é por acaso delito proclamar unha verdade tan clara? Non, por certo, porque unha nacionalidade non é un ente problemático como pode ser o Estado e non debe ser obxecto de controversias. Nestes aurorais días de xaneiro, con esta magnífica compaña de Alfonso Daniel Castelao, eu quero convidarvos a todas e todos vós a imitarnos as mimosas que frolean agora tan alegre e tan vivamente. Irzan por toda a parte, decoran a terra, a nosa paisaxe en todos os lugares da nación. Sexamos nós tamén, galegas e galegos activos, que cal estas mimosas que agora nos acompañan, pousemos e deixemos a nosa pegada de galegas e galegos sensíveis e amantes da nosa cultura, da nosa arte, da nosa historia por toda a nación. Porque, amigas e amigos, temos cada un e cada unha de nós moitos máis anos dos que indica o noso documento de identidade. Por tanto, non estamos a ancorarnos no pasado, estamos a recoñecernos para collernos que nos precederon, para collermos o ánimo e o impulso adecuados para construirmos o noso presente e o noso futuro. Así o merecemos e así o desexo. Moitas grazas. Obrigada.